O presidente de Portos de Galicia ven de supervisar as obras de acondicionamento e mellora de viais que se están a cometer no Porto de Escarabote. Trátase da pavimentación dunha superficie de 2.300 metros cadrados, ademais de arranxar os problemas co desauge en épocas de chuvias. Unha actuación financiada con fondos europeos FEDER e que ascende a un total de 50.000 euros, cuxo prazo de execución é dun mes. A parte do pa, da pavimentación propiamente dita, eh, vai a eh, corregirse algún problema que había de desauge, de, sobre todo cando en momentos de chuvias pluviais se podían digamos, amontonar, non podía haber algún tipo de pozas eh, en algún desos de espazos, co cual con maior pendente eh, a hora de pavimentar e con algún sumideiro a maiores dos que, dos que había se vai a eliminar ese problema, vai a haber unha sinalización horizontal eh, que acometeremos en algún caso portos, en outro caso o Concello, pero eh, en calquera das dúas eh, situacións eh, en consenso total e absoluto e, e o que agardamos é que en esos 30 días de prazo pues, ten máis ou menos rematados según os, os plazos prazos que, que baralla a empresa, a empresa xudicataria. O alcalde do municipio, Juan José Díez, te agradeceu o traballo que de identidade están a facer polos portos de Boiro. Eh, darlle as gracias por a sensibilidade, por estar aquí a pé de obra, non só dando unha roda de presa, sino supervisando as melloras e as obras como é, como ten que ser, os políticos teñen que baixar abaixo, non só estar nos despachos, eh, por eso darlle as gracias. Para nós son pa un, un empuxe importantísimo, porque son o Porto de Escarabote, pois, lava eh, na rede de Viarela abandonada durante bastantos anos, a nos tocou nos, evidentemente, tanto na Xunta como a este Concello gobernar as peores épocas da crisis eh, que se solucionen estes problemas en épocas de crisis que se de prioridade aos nosos portos aos nosos mariñeiros a un dos sectores productivos máis importantes que temos en Galicia quer decir que os políticos están onde teñen que estar están xa xente resolvendo os seus problemas o, o día a día dos profesionales non? Cabe destacar tamén que nas vindeiras semanas darán comezo as obras de pavimentación do porto de Cabo de Cruz que consistirán na pavimentación dun total de 2.000 metros cadrados.